Patricia Buxán, son socia traballadora de Catro Ventos Editora, unha editorial con sede en Vigo. Ten a figura, ou está creado como cooperativa de traballo asociado. Catro Ventos nace no ano 2016, exactamente agora hai 6 anos, en xuño de 2022, que estamos agora, e nace pois buscando un pouco cubrir uns ocos que se vía que existían no panorama editorial galego. En concreto, atendendo a estes ocos e tamén os intereses persoais e a implicación social das persoas que fundaron a editora, temos 5 liñas de temáticas que serían o consumo responsable, a economía social, a ecoloxía, os dereitos humanos e a educación alternativa, e sobre estas 5 temáticas publicamos diversidade de xéneros, desde o quizáis o que máis predomina é o ensaio divulgativo, pero tamén temos manuais, por exemplo, manuais para o cuidado da horta, temos obra gráfica, divulgativa, temos unha banda deseñada, tamén 2 álbumes infantís. Publicamos, temos establecido unha publicación de 6 obras o ano. A función que eu creo que debería ter a edición, a figura da editora no século XXI, pois está moi influída pola nosa propia filosofía. E a nosa propia filosofía é elaborar obras que contribúan a fomentar o espírito crítico. Nun momento que ademais creemos que é clave, sobre todo, coñecemos as problemáticas que nos están vindo en riba relacionadas coa crise climática, pero tamén a crise da biodiversidade, a crise do solo, e non falo de urbanismo, senón da destrucción dos solos, da diversidade e da riqueza dos solos, que son os que nos dan alimento. Entón, creemos que aí a edición ten un papel importante para brindar estas lecturas e facelas chegar á xente. Sobre a cuestión de se creo que hai unha necesidade de ter unha identidade propia como editorial, na nosa editora diría que está bastante claro que sí, e ademais é algo que nos axuda. O feito de publicar sobre estas 5 temáticas, publicar cun formato determinado, por exemplo, as portadas dos nosos libros pois son obras que lle gustan a xente, que lle resulta atractiva. O feito de que pagamos ecoedición, é dicir, desde o ano pasado todos os nosos libros están libres de plásticos. Tampouco utilizamos tintas ecolóxicas, é dicir, tintas que non levan metais pesados. E todo iso vai no noso ADN, pensamos que sí que contribúe, que é necesario a identificación dunha editora como a nosa, pois neste caso especializada. Nacemos pensando sobre todo en traducción, en ser unha editora de traducións, basicamente polo perfil das persoas iniciadoras que foron Miguel, Cristina e despois uniuselles María. Logo, co tempo, a xente tamén foi coñecendo o proxecto e foronnos chegando, por un lado, propostas propias de autorías de xente de aquí, como, por exemplo, o caso de 13 grados, que son 2 mulleres submarinistas e que se dedican tamén á educación ambiental, que nos propuxeron facer un libro sobre a ría de Vigo e sobre as especies que habitan nela. E logo tamén a hora de traballar con creación propia, nós o que facemos é pensar temáticas que nos interesan e que aínda non están presentes no mercado. O que facemos é ir facendo un traballo de investigación, estar atenta. Hoxe en día é relativamente sinxelo a través dos boletíns das editoras, suscribíndose, e cando vemos algo que nos encaixa, pois establecemos o contacto coa editorial e pedimos unha mostra do libro. Bueno, normalmente a mostra xa conseguimos a través da web, senón o que pedimos é un exemplar. Se unha vez que temos exemplar nos interesa, o que facemos é un informe de lectura, pero un informe de lectura así moi interno, porque tamén nel avaliamos cuestións de comercialización desa obra, e expoñémolo ao resto do equipo. Entonces, realmente, a decisión de se unha obra vai adiante ou non é unha decisión de toda a cooperativa. Como comentei, tamén para nós é moi importante o tema da ecoedición, e nese sentido os nosos libros están libres de plásticos, temos unha explicitación
no interior de que significa que isto é unha ecoedición. Os libros, por exemplo, non van plastificados, é moi habitual que os libros que levan unha plastificación externa para que soporte mellor o paso do tempo. Tamén as tintas, pois, como decía, son tintas sin metais pesados. Canto á estructura, tamén buscamos que sexan libros que se abran ben, eso é unha das nosas principais teimas, sobre todo desde o principio, non? Que sexa un libro que preste collelo, que preste abrilo, non? É unha cousa que parece un pouco obvia, pero non é tanto. Entón, polo tanto, sí que prestamos moita atención ao libro como obxecto. Outro dos aspectos que tamén querería destacar do libro como obxecto é que, como temos 5 temáticas, pero diversidade de xéneros. Entonces, non temos propiamente coleccións, pero si utilizamos iconas que poñemos na parte posterior dos nosos libros, na contracuberta, para identificar as temáticas de que vai cada libro. Para nós, a mellor maneira de determinar o éxito ou o feedback das persoas que leen os nosos libros, pois o indicador clave son as vendas, obviamente, de cada libro. Pero xa para falarmos dun feedback máis directo, o mellor feedback que temos é cando temos oportunidade nós persoalmente de estar na algunha feira. Por exemplo, todos os anos estamos na Culturgal, a Feira das Industrias Culturais de Galicia, e con posto propio, e é un lugar fantástico para intercambiar con xente que xa nos coñece ou que ven e que lle atraen os libros e que podemos falar con esas persoas. Outro elemento esencial para ter o feedback son as librerías, dende logo. As librerías e o que nos contan as libreiras, os libreiros, é esencial para ver como chegan os nosos libros. Si considero que é esencial que existan estudos regrados de edición, xa sexa no formato que sexa, non sei se grado, mestrado, pero en todo caso entendendo a edición non só como un tema de literatura ou de ámbitos de especialización, senón entendendo que a edición é un ámbito moi amplo que abrangue as artes gráficas, abrangue a xestión empresarial, abrangue a xestión de proxectos, e creo que a forma ideal de achegarse a todos estes coñecementos é a través dunha formación regrada. Canto á nosa relación coas autorías, cando son traducións, a relación é bastante mínima. Realmente o noso contacto adoitan ser as editoras ou as axentes literarias, e cando son autores que ainda están vivos, adoita vehicularse por esta vía. Pero non sempre, porque realmente tamén os ámbitos nos que nos movemos, economía social, ecoloxía, encontrámonos con autorías moi interesadas realmente por proxectos como o noso e que están abertas a preguntas. Cando as autorías son galegas, como decía, poden ser autorías que veñen a nós e que nos interesa o seu proxecto, entón, ás veces veñen cun proxecto xa moi pechado, intentamos ver como encaixa ese proxecto tan pechado no noso traballo ou no noso concepto do libro. Outras veces veñen cunha idea máis aberta e daquela imos coutando por onde levalo. E cando facemos nosa proposta, como decía, unha autora, un autor, adoitamos dar unhas pautas. Normalmente a comunicación desenvolvese maioritariamente na contorna digital. A contorna mediática e digital é esencial para a forma de traballar, sobre todo, como comentaba, para o traballo coas autoras, cos autores, pero tamén para o traballo de procura de novas obras que incorporar o noso catálogo, para o contacto directo coas editoras de fora e coas axentes literarias. Canto á promoción, sí que facemos promoción en redes sociais, é un elemento que consideramos esencial hoxe en día, que unha editora
calquera elemento profesional pois teña presenza nas redes sociais que considere, non? Que onde pode chegar a un público pois moito maior, non? Realmente, nese sentido ten un aspecto moi positivo. Está ben dicir que consideramos editorial independente. Por un lado, é unha editorial independente dun gran grupo editorial, non? O sea, unha editora que non depende económicamente nin políticamente de outros grandes grupos onde poden entrar outros intereses. Eu creo que esa é a definición básica de editora independente. Outra cousa que caracteriza unha editora independente, que non quero dicir que sexa imprescindible, pero que adoita caracterizar a edición independente é a bibliodiversidade e a procura desa bibliodiversidade, de achegar cousas novas fora do mercado máis hexemónico ou mainstream, como lle queiramos chamar. Creo que un tema moi importante que caracteriza o que se procura moitas veces na edición independente é abrirse a outros mundos, é dicir, non só o mercado anglosaxón ou a edición en lingua inglesa, que é a que nos inunda, sino tamén poder achegar outras lecturas de outros espazos culturais, lingüístico-culturais. Como a nosa produción propia, é dicir, a produción de autorías galegas non a estamos fomentando no exterior realmente, entonces aí non estamos traballando con axentes literarias. O noso contacto con elas é sobre todo para a busca de traducións. Cando encontramos unha obra que nos interesa, moitas veces vamos directamente á editora, pois simplemente por unha cuestión de linguas, e son as que nos remiten as axentes literarias e despois xestionamos con elas. Son moi boas a hora de este perfil de axente literaria de facerlle entender a editora que ten os dereitos e a autoría original que tipo de editora somos nós e cal é o noso contexto. Con respecto á relación con traductoras e traductores, basicamente, como nós temos formación de traductoras, procuramos que todo o traballo que sexa de traducción que o poidamos facer internamente. No entanto, si temos contratadas algunhas traducións, por exemplo, de linguas que non coñecemos. Para nós, quizáis, o fito máis esencial da nosa editora foi o feito de configurarnos como cooperativa. Canto as editoras galegas que traballamos para o mercado galego, creo que debe facer a administración, e aí está a cousa moi frouxa, e sobre todo fomentar a lectura, porque se non hai xente que lea, non ten moito sentido o noso traballo. Entón, fomentar a lectura desde os máis novos e, sobre todo, que na adolescencia non se perda esas ganas de ler. E aí queda moitísimo por facer, sobre todo porque lean en galego, que é o esencial. Promovendo, pois, como decía, a lectura entre os máis novos, pero tamén entre a xente adulta. É esencial que a xente adulta poida chegar á diversidade de obras, a toda a diversidade de obras que se están facendo no mercado editorial galego, que agora mesmo é moi ampla, non só nun proxecto como a noso, senón que hai moitas outras editoras que están facendo cousas moi interesantes que ás veces non chegan por non seren as editoras clásicas. Penso que tamén deberían promover máis os clubes de lectura. Si é certo que nas cidades ou nas vilas máis ou menos grandes funcionan bastante ben ou moi ben, varía moito tamén nas bibliotecas. Se ben é certo que tamén depende moitas veces da propia biblioteca e da implicación persoal das bibliotecarias e dos bibliotecarios. Nese sentido, creo que se debería abrir un pouco máis as portas a que os programas que se inclúen neses clubes de lectura sexan máis bibliodiversos, e non só se rexan, pois, ás veces pola fama da autora ou do autor ou por cuestións económicas. No noso caso, como publicamos tan pouquiño, hai que dicir, pois, eso só 6 obras o ano, non valoramos o de asistir a feiras internacionais.
Se nos interesa, por exemplo, a Fira Literal que se fai en Barcelona, que organiza Tigre de Papel, un colectivo en Barcelona, e que chama e onde están presentes moitas editoras independentes ou editoras de pensamento crítico. Logo, canto á proxección exterior das autorías, aí creo está clarísimo que as políticas de subvencións á traducción son insuficientes, e xa non digo só en cuestión económica, en contías, sino tamén de procedimento. Actualmente temos uns programas de axudas á traducción que contemplan por igual a traducción en lingua galega ou a traducción a outras linguas, cando estamos falando de, por un lado, xa de mercados totalmente distintos, de dinámicas distintas, e logo tamén cando son editoras de fora que teñen interese por publicar algo en galego e solicitar estas axudas, non o teñen nada fácil para empezar. As barreiras administrativas e burocráticas que teñen as editoras de fora para publicar autorías galegas son enormes, e, polo tanto, non están chegando a toda a xente que poderían chegar. O futuro da edición en galego pasa porque a xente lea en galego e cada vez máis xente lea en galego. E os retos creo que pasan porque haxe unha diversidade cada vez maior na edición en galego. Creo que temos unha oportunidade que se está desaproveitando de poder achegar moitas cousas en galego que non existen en castelán. Personalmente, pero tamén dentro do equipo, pensamos que é esencial que se xa existe en castelán non ten por que existir en galego. Mellor traer algo que non existe en castelán vai estar disponible e a xente vai poder acceder, pero a través do galego e de todas as capacidades que hai dentro de Galicia, temos capacidade de chegar moito máis alá e ofrecer unha creación máis diversa, e ademais penso que prima moito a independencia no mercado editorial galego, aínda que obviamente hai editoras importantes que están en grupos grandes, pero que temos aí unha oportunidade que se podería aproveitar mellor para, como decía, ofrecer unha maior riqueza na edición.